E dos clásicos a outros. A Escola dos nosos avós é un film que fala sobre como eran as escolas unitarias de Xermade e Guitiriz a principios do século XX. O audiovisual realizado por técnicos e bolseiros desta casa e protagonizado polos propios veciños da comarca chairega foi presentado no mes de xullo en Guitiriz, nunha xornada promovida pola Fundación TIC. Un cento de veciños da Terra Chá, maioría alumnos da UNED Senior, xuntáronse a finais de xullo en Guitiriz para asistir á presentación do documental sobre as escolas unitarias de Guitiriz e Xermade, realizado pola Fundación TIC. A Escola dos nosos avós amosa a infancia no rural e nas escolas unitarias na primeira metade do século XX. Proxectos que vayan destinados a moitas persoas e que formen parte da recuperación histórica, creo que teñen plena cabida dentro da Fundación TIC. Este está moi relacionado coa xente maior porque son os que o fixeron, pero creo que pode ser moi educativo para a xente nova. A idea xurdiu dentro dun proxecto iniciado polo Consello de Anciáns de Xestoso e a UNED Senior. Empezamos con recuperar a memoria histórica e primeiro a ver como eles iban á escola, enseñar aos nenos que estábamos preguntando, están continuamente dicindo nós facíamos isto, pues vamos a demostralo. O documental foi grabado na Escola Baneira de Momán en Xermade e na parroquial de Cece en Guitiriz. Os testemuños dunha decena de antigos alumnos e o seu fío conductor. Os libros, había 2 ou 3 libros, entonces íbanse pasando dos para os outros. Os protagonistas da Escola dos nosos avós seguiron con interese a proxección do documental. Na súa grabación participaron bolseiros da Fundación TIC. As novas generacións poden velo e repasalo e saber por o que pasamos os antepasados. A presentación da cita rematou en festa. Dignificar a cultura rural e fomentar a autoestima de ser da aldea é a filosofía do proxecto Son da Aldea, que se celebrou esta fin de semana con gran éxito de público na parroquia palense de Albá. Os veciños da zona convertíronse en actores por un día para escenificar os traballos que se desenvolvían na aldea durante os anos 40 e 50 do pasado século. A Fundación TIC tamén se implicou neste proxecto etnográfico e elaborará un vídeo promocional para difundir e conservar as nosas tradicións. Con pupitres de madeira, pizarra e mapa de España, recreouse a escola dos anos 40 e 50. Nenos do rural, que as súas orixes na aldea participaron na escena, baixo a atenta mirada da mestra, que lles ensinaba o emprego dos utensilios para escribir. Esta pluma viña nun cuadro posta así e traía 20 plumines diferentes. Hai uns que teñen a punta máis fina, outros teñen como unha boliña na punta, entonces sale xa a letra xa formada. Repartidos en grupos dunhas 50 persoas, os 350 asistentes pasaron pola aula, que foi un dos numerosos puntos da ruta. Como na escola de calquera tempo, non podía faltar o recreo. O que si cambiaron son os xogos. Un dos preferidos de entón era o da pita cega. Facemos unha recreación de como iban os nosos pais á clase, os nosos avós, entón recordamos como era antigamente a escola. Para coñecer a vida da aldea tamén foi parada obrigada ao monte, onde se sementaba o trigo. O abono facíase cas borreas. As borreas cos torrós, vamos rodeando os torrós todo alrededor, plantamos lume hasta que queda ceniza solo, hasta que queda a ciza. O sea, como se fora esterco? Igual. É o esterco que vai levar o trigo. E logo arano, logo sementamos, e logo, pois nada, a coller o trigo. Na ruta amosáronse os numerosos oficios que facían falta na aldea, ademais dos relacionados directamente ca agricultura e gandeiría. É o caso, por exemplo, dos canteiros. Esta é unha capa, isto que están facendo por aquí é un muro. Bolseiros e técnicos da Fundación TIC gravaron a ruta teatral para a elaboración dun vídeo promocional co que contribuir ao principal obxectivo da iniciativa. Pôr en valor o rural, non? E particularmente a aldea, non? Pôr en valor e dignificalo, non? Entonces, o que fixemos foi crear este evento que se chama Son da Aldea, pois de alguma maneira para xerar a autoestima de ser da aldea, non? Algo que as aldeas levan como 2 décadas nunha situación de crise profunda, é dicir, porque temos un despoboamento, temos envellecemento da población, co cual, e además albiscanse poucas perspectivas de futuro nas aldeas. Os asistentes valoraron especialmente o labor divulgativo deste proxecto entre os máis novos. Gústame porque pareceme que estas cousas non se deben de perder, a xente nova debe de saber como foron os antepasados, porque iso é historia e deso temos que seguir vivindo, entonces, bueno, me parece moi interesante. Xente que ao mellor nunca o viveu ou eso, pois que o vexa, polo menos, saber o que foi. Logo do éxito acadado, os organizadores anuncian que farán unha nova edición o ano que ven.
O premio ao mellor fotógrafo do mundo e gañador dun Goya de fotografía expón en Lugo, na Capela de Santa María, o seu último traballo Soliloquios. Trátase da obra nunca vista de Sergio Vega, en a que o recoñecido artista inmortaliza no tempo as súas vivenzas a través de 16 instantáneas en blanco e negro e tomadas en diferentes lugares do mundo. A prestixiosa mostra forma parte da aposta do Centro de Artesanía e Deseño para converter a sala de exposicións da Capela nun espazo cultural de referencia en España. Con ela lles deixamos ata vindeira semana. Grazas por estar aí. Pasear estes días pola sala da Capela de Santa María e trasladarse no tempo e no espazo ao particular universo de Soliloquios. Esteas do fluir da vida que o prestixioso fotógrafo Sergio Vega captou nos últimos 7 anos en diferentes partes do mundo. Así, retrata, por exemplo, desde unha parella camiñando da man por un castelo de Francia a unha muller saindo de misa en Xixón nunha tarde de choiva. Son estos momentos en los que yo muchas veces cojo mi cámara y salgo a pasear sin problemas, sin intentar evadirme de todas las preocupaciones del día, y voy captando imágenes que luego se me van quedando ahí archivadas, las voy madurando y con el tiempo, porque hay imágenes que tienen hasta 8 años e incluso más, con el tiempo van tomando forma, las voy puliendo y después pues voy seleccionando las que me gustan, las formas que tienen, los volúmenes, las sombras, para luego convertirlas en obras sobre papel. Son en total unha escolma de 16 fotografías en movimento, nas que o artista asturiano plasma o antes e o despois da instantánea cunha temática moi variada. Se habla de religión, se habla de la vida en pareja, se habla de todas estas cosas que nos preocupan en nuestro camino vital. El arte tiene mucha importancia para mí y hay muchas fotografías realizadas en museos, gente contemplando obras de arte, la relación que hay entre la obra de arte y esas personas que las están contemplando. En fin, trato de ser un poco ese voyeur que va mirando la vida desde escondido detrás del visor de una cámara. A exclusiva mostra estará aberta ao público hasta o 16 de outubro.